Viveiro, organiza para facer entrega dos galardóns do primer Premio Novela Vilar Ponte, un certame literario que nace coa finalidade de render homenaxe aos escritores Antón e Ramón Vilar Ponte e a Semade coa intención de apoiar e difundir a literatura en lingua galega. Trátase dunha iniciativa que xurdiu no marco de propostas ou acordos adoptados durante as conversas mantidas para a aprobación dos orzamentos municipais co Grupo Municipal dos Concelleiros Manscritos, Bernardo Fraga, Manolo Galdo e Óscar Lara. Unha proposta que o equipo de goberno aceptou e asumiu con ilusión, pasando a formar parte da programación cultural que este Concello leva a cabo ao longo do ano. Tras a convocatoria do premio, intentamos darlle unha máxima difusión posible e parece que o conseguimos se atendemos ao número de obras presentadas, un total de 36, entre as que o xurado, aquí presente, tivo a difícil labor de seleccionar aos dous gañadores. Antes de comenzar, quero aproveitar a ocasión para agradecer a Carlos Novocal, Bernardo Penalá de Rey, Alba Porrar Quintillán e Rosario San Isidro Franco por aceptar a nosa proposta para formar parte do xurado e polo seu gran traballo. Moitas gracias. Tamén quero agradecer públicamente a Lorenzo Fernández Prieto por aceptar o noso convite para participar neste acto actuando como mantedor. Para nós é un auténtico placer que un persoeiro como vostede de ampla e reconhecemento a trayectoria actúe como mestre de ceremonias neste acto literario. Para que non o coñezan, quero explicar que Lorenzo Fernández Prieto naceu na Devesa, en Ribadeo, en 1961. É catedrático de Historia Contemporánea da Universidade de Santiago de Compostela desde 2005 e foi profesor invitado en distintas universidades internacionais de renome. A súa investigación centrouse na historia agraria e social do mundo rural contemporáneo, así como, por outro lado, no golpe, a guerra e a dictadura. Foi vicerrector de Relacións Institucionais da Universidade de Santiago de Compostela entre 2007 e 2010 e director do Departamento de Historia Contemporánea e de América da Universidade de Santiago ata 2016. Dirixiu diferentes traballos de investigación relacionados coa construción da modernidade en Galicia, o mundo rural e a guerra civil. É membro do Consello de Redacción de diferentes revistas de investigación histórica e participou en numerosos congresos e coloquios de especialidade. Coordina un grupo de investigación Instagram da Universidade de Santiago e coordinou, entre outros proxectos de investigación, Nomes e Voces, sobre a recuperación da memoria dos asesinados e perseguidos polo golpe de Estado de 1936 o portal Terra e Memoria recentemente presentado, así como a Rede Revolta da Agroecoloxía e Historia. É autor, así mesmo, de máis de centenar de publicacións entre libros, ensaios e participacións en obras colectivas, como, por exemplo, Outras miradas sobre golpe, guerra e dictadura de 2014, Historias de la guerra contada por dos hermanas, Memorias de las hermanas García del Real, de 2018, e Golpistas e Verdugos, de 1936, Historia dun pasado incómodo, de 2018. Fernández Prieto participou en numerosos congresos dentro e fora das nosas fronteiras, dirixiu 12 teses de doutoramento e 13 proxectos de investigación competitivos. Obtivo os premios da Crítica de Galicia e o Premio Lousada Dieguez, ambos en 1993, polo libro Labregos con Ciencia. Agardo que estas pequenas pinceladas do seu currículo sirvan para constatar que a presencia de Lorenzo Fernández Prieto neste acto é unha auténtica honra. E en nome do Concello de Viveiro, a nosa máis sincera gratitude. E sen máis, presentados os membros desta mesa, cedo a palabra ao noso mantedor. Muchas gracias. Muchas gracias, señora alcaldesa. Pois, efectivamente, para min é unha honra estar hoxe aquí, e a verdade é que aceptei gostoso e moi honrado o convite. E máis, sendo de Ribadeo, efectivamente. Para mí, vir a Viveiro é un placer e unha honra sempre. E é un placer nesta primeira edición dun premio no que todo é novo. O premio é novo, eu son novo facendo de mantedor, nunca tal fixera, pero de Ribadeo, que somos recriados en Ferrol, pois gustanos innovar e facer cousas novas, e é iso que vamos facer hoxe. Tamén aceptei pola estima que teño a esta vila, e sobre todo a varias persoas desta vila, non? Para empezar, a memoria do meu amigo Hernán Naval Parpar, amigo persoal, que, en fin, acabo de ver que ten unha intelixente e merecida placa na entrada deste teatro. Tamén a memoria dun alcalde heavy e loitador que se chamou Melchor Roel, a quen non coñecín apenas, conocín e fui un profesor do seu fillo, pero que sempre admirei e apreciei moito. Ademais, esta vila de Maruja Mayo, e onde naceu Maruja Mayo, pois, en fin,
xa hai pouco máis que decir, non? E tamén a vila de xente menos coñecida, tal vez, é a vila de José Almoina, que algúns coñecerán e outros non coñecerán, e que eu coñecín a través dunha novela de Vázquez Montalbán que fala dun señor que se chama Galindo e na que se fala de José Almoina. Para mí un descubrimento e alguén que ademais debería tamén seguramente ser renovadamente recoñecido nesta cidade. Historiador, por certo, como a mí e como a outros da mesa, moitos historiadores na sala hoxe. E claro, bueno, e o meu amigo Antón Losada, que ainda que non é de Viveiro, ele sempre di que é de Viveiro, non? Que vai dicir? E claro, por os Vilar Ponte, non? Por os Vilar Ponte, dos que, en fin, todos sabemos moito aquí e todos sabemos moito no resto de Galicia, pero dos que queda ainda moito por saber. Eu creo que este premio vai axudar a saber máis, non? En fin, recordo así de pasada a Emilio Insua e o meu amigo Antón Insua tamén que algo saben do asunto. Eu son historiador e por eso penso en pasado, penso en memoria máis que en presente. E xa ten gracia que un premio de novela como este este pragado de historiadores, pero que ao fin e ao cabo a historia é unha narración colectiva e as novelas son unha narración individual de unha historia, de un proceso ou dunha memoria. Quería efectivamente, ainda que outros falaran de eso, falar de Antón e de Ramón, falar pouco, non dar datos, sino falar do que significan para min como historiador, non? Antón foi un home do seu tempo e é o máximo que se pode decir. Igual que Maruja Mallo foi unha muller adiantada ao seu tempo, moi adiantada ao seu tempo, visto desde hoxe, visto desde aquela, era unha das mulleres adiantadas que eran moitas, non? Antón foi un home adiantado, foi un home do seu tempo e cando en 1916 escribe o nacionalismo gallego, nuestra afirmación regional, está facendo o que todo o mundo está facendo en Europa naquele momento. E el faino porque é europeo, pero como galego tamén porque é americano. E aí hai algo que está neste teatro e que está en todo o país e que está en Galicia, que é ser galego en América e ser europeo en Europa. E iso que nos enseña Pilar Ponte. Antón. Hai 100 anos acababa a Primeira Guerra Mundial, hai uns días, e nese momento faise a Asamblea Nacionalista de Lugo, inspirada por ele. E nese momento todas as nacións europeas que salen do imperio, dos imperios derrotados, do Imperio Alemán, do Imperio Austríaco, do Imperio Turco, vanse constituir en nacións. E aquí hai un montón de galegos e galegas que creen que eles tamén son unha nación e teñen dereito a afirmarse. E iso que fan Antón e Ramón e outros. El define algo moi importante, define o galeguismo como nacionalismo e fixaderos, en 20 anos, do 16 ao 36, fixeron moito máis do que seguramente nos levamos feito nos últimos 40 anos. O cal dá que pensar. Prácticamente todo o século XX, no que ten que ver co galeguismo, deriva do que fan eles en 20 anos. Do que fan eles nas Irmandades da Fala desde 1916, do que fan eles na Orga desde 1929, do que fan eles tamén no Partido Galeguista. E xa citei 3 grupos distintos que teñen historias distintas, pero ao final a mesma confluencia. E el morreu xusto antes da barbarie, e xusto antes de que todo se dinamitase, e antes de que o mundo de onte desaparecese. E quero citar solamente unha obra dele, que me parece moi significativa. O seu ingreso na Real Academia Galega, bueno, quero citar unha segunda obra dele, que se titulaba nada menos que O sentimento liberal na Galicia. E é do ano 34. E isto que significa? Significa que estamos falando de xente que era liberal, de xente que era demócrata, da xente que fixo este teatro. Efectivamente, tamén falamos de Nicomedes Pastor Díaz, de liberais. E non é extraño que Viveiro fora a cuna do liberalismo galego, fora unha das moitas cunas do liberalismo galego. Se vamos a Betanzos tamén podemos decirlo, e se vamos a Ribadeo tamén podemos decirlo. Que quero decir con isto? Que antes de que todo fora dinamitado, o liberalismo era moi potente igual que a democracia. E logo está Ramón, que é outro home do seu tempo. Distinto, con outra vía, coa mesma guía, pero con outra vía. Ele era emprendedor, innovador, xerente de Céltira en Ferrol, a primeira editora nacionalista, alcalde de Viveiro coa Orga, escritor, político. Era algo tan natural entón que era ser escritor e político como extraño hoxe. Poucos escritores políticos temos hoxe os que botar llamando. Naquel momento era casi normal. Quen era político tiña que escribir. Primeiro era escritor e logo era político. Por eso tamén é feliz precisamente este momento, non? E esta presentación deste primeiro premio
de novela dedicado a escritores políticos e feito desde un concello. Por lo cal, renovo o agradecemento á señora alcaldesa. E el publicou ademais un libro parello do seu irmão, parello e, digamos, máis comprometido, nada menos que lle puxo como título Doutrina Nacionalista, é dicir, o que temos que pensar. O cal non lle impediu ser da obra, sino todo o contrario, e non lle impediu, sino todo o contrario, ser alcalde de Viveiro. E a diferencia de Antón, viviu despois do 36, pero igual que ele, librou das gadopas do 36, e no seu caso, librou das gadopas da morte. Pola miña parte, máis nada, espero que o acto discurra perfectamente, espero ademais que sexan benévolos e benévolas comigo se non son capaz de seguir o ritmo como se merece, ou como está marcado, que por outra parte digo que está moi ben marcado. E agora é o turno, precisamente, do coro, que nos acompañará ao principio e ao final, e que aproveito para presentar. O grupo vocal Son de Nós, que é un sexteto vocal, a capela, que se fai acompañar dunha recitadora de textos cando é mester, como é o caso, no caso de premios literarios como este, e que está formado pola soprano Julia Cea da Coruña, a mezzosoprano Rocío Fernández do Vicedo, o tenor e director Plácido Travieso de Viveiro, o tenor Chemi Jiménez de Vitoria, o barítono Lucas Iglesias do Vicedo e o baixo Javier Díaz de Oviedo. A profesora Teresa López San Cosmede, burguesa, e colaboradora habitual tamén da formación. Cantan xuntos desde o ano 2012, e esta é a súa segunda visita ao Teatro Pastor Díaz de Viveiro. A primeira foi precisamente na gala de homenaxe a Víctor Baruja Maño. Eles son habituais de certames literarios e por eso están tan ben indicados hoxe aquí. No Pérez Parallé, no do Grupo Compostela da Universidade de Santiago e da Xunta de Galicia, no Premio Manuel Burguía, no do Consello da Cultura Galega, e a súa proxección internacional esténdese con concertos en Italia, en Padova ou en Siena. Para esta noite na Vila do Vilasponte prepararon unha selección do programa que nomean Identidade, e que é co que fixeron o seu primeiro traballo editorial. Den mestura músicas de Miro Casabella, Luis Emilio Batallán, Baldomero Iglesias, Uxía Senlle, Maxín Blanco, con textos de Curros, Xoán Manuel Casado, Manuel María e os viveirenses Emilio Xosé Insua e Seixo Sende, herdeiro do Vilar Ponte o primeiro e da adopción o segundo nos anos mozos do bacharelato. Con eles quedamos.
Tristes e hijos de albures, vieiros prolicures,
pero volveremos a escutarlo despois. Toca agora o turno de presentar os membros do xurado e de continuar con este acto. De entrada, ao meu amigo e vello conocido e colega Carlos Novocal, que é profesor, historiador, conferenciante, ben coñecido en Viveiro, cuesta de traballo presentarlo aquí. Por iso quero presentarlo de outra forma. Primeiro, porque ten orixes máis lonxanos de Viveiro, cousa de que me enterei pouco en Ribadeo, nun acto, por certo, no que non sabía que eu estaba, pero eu estaba. E donde, por certo, falou bastante ben de min, sin saber que eu estaba ali, co cal un quedei moito máis satisfeito. E ali entereime de algo que non sabía, de onde viña ese nuevo. E ese nuevo ven de longe, e ven, como sempre, da guerra, ven do exilio, ven das persecucións, e ven do furacán do 36, ¿no? Que algúns alentaron. E que sempre me intrigaron, e aquel día souben de onde viña, ¿no? Desde moi novo traballou no movimento cultural, foi vicepresidente da Asociación Cultural Sementeira, que, por certo, tuvo algo que ver cunha boa amiga miña, que supoño que se recordará en Viveiro, que se chama Pencha Santas Marinas, ¿no? Non sei se coincidiu con ela ou foi despois. Foi presidente da Asociación de Defensa da Ría, e ali coincidiría con o meu amigo Hernán, e na actualidade preside, tuvo moito que ver coa súa xestación e o desenvolvemento do Seminario de Estudos Terra de Viveiro. É colaborador de varios medios de comunicación e as súas actividades e escritos son ben coñecidos, non? Tamén de programas radiofónicos, culturais e políticos. E nese sentido, pois, sinto-me moi afín a él, non? Esa vontade do historiador de intervir e de falar do pasado e do presente. E non só do pasado como algo xenético, sino como algo que necesitamos entender no presente, non? E máis neste presente que cada vez, por certo, se parece máis ao pasado, por desgracia. É colaborador do Heraldo, como non, tamén son colaborador da comarca do Ebro, da Nosa Terra, da Voz de Galicia, do Progreso, de Tempos Novos, de Beiramar, tamén nacida por alá e por aquí, e demasiado xiña desaparecida. Traballou sobre homes como Lois Tobío, sobre o primeiro Antón Vilar Ponte, por suposto, sobre a guerra en Viveiro, nun especial da Nosa Terra absolutamente precoz do ano 86, cando casi ninguén falaba como falaba aquel especial, por certo, do que pasaba en Viveiro, do que pasara en Ribadeo, do que pasara en moitas vilas, non? Nese sentido foron traballos realmente precoces. Traballou sobre historia da fotografía, traballou sobre o complexo industrial de Chavín, traballou sobre Maruxa Mayo e traballou, me acaba de decir tamén, e recentemente acaba de publicar un libro, aparte de outros traballos sobre a pesca, sobre a pesca e a conserva en Viveiro. É, polo tanto, un traballador da historia e un animador cultural e unha persoa comprometida. E aquí quero fazer unha broma, eu chamaríalle tamén un xornaleiro do galego. E vou explicar por que digo isto. Porque cando no ano 77 adicouselle o Día das Letras Galegas a Antón Vilar Ponte, alguén fixo un cartel que poñía Antón Vilar Ponte xornaleiro do galego en vez de xornalista. Eran outros tempos. E efectivamente, no 77, já estaba falando do bacharelato en Ferrol, e recordo que me tocara no centro organizar tamén, ser mantedor do acto, digamos, algo como de hoxe, máis ou menos. E chamaba moita atención aquele xornaleiro, porque na miña ignorancia non se estudiaba galego, só se falaba, como ben saben, non? A lectoescritura non nos chegou a nós en galego, sino únicamente en castelán. Pero, bueno, tuvera que resolver aquela confusión. En todo caso, que sí que recordo é que quen decidiu, e supoño que sería un señor de aquí perto tamén, que se chamaba, que asinaba Salvador Lorenzana, e se chamaba Paco del Riego, que decidiu adicarlle a Ramón Villar Ponte o Día das Letras Galegas do ano 77, sabía o que facía. Porque o ano 77 foi un ano, recordarán, ou saberán, os que non o recorden, especialmente importante. Entre outras cousas porque foron as primeiras eleccións democráticas, que pasaron multitude de cousas que non se sabían que dirección iban. E aquel era un presente con historia, e alguén recordou a alguén da historia para decir, este é o presente que queremos e este é o futuro que queremos. E a mellor por eso, hoxe estamos aquí tamén. Outro turno.
Dende logo non hai nada mellor que ter amigos. Moitas gracias, Lorenzo. Señora alcaldesa, presidenta do Concello de Viveiro, dona María Loureiro, señores concelleiros dos distintos partidos que conforman a Corporación Municipal e demais autoridades presentes, gañadores do premio Villarponte, visitantes que nos acompañades, viveiresas e viveireses. Sexan as miñas primeiras palabras para congratular ao Grupo Municipal dos Non Adscritos pola súa feliz iniciativa á hora de propoñer a creación deste primeiro premio literario de novela Irmás Vilar Ponte. Felicitación que tamén queremos facer extensiva, evidentemente, ao Goberno do Grupo Socialista pola concreción e institucionalización do devandito premio. Pois, ademais do grande éxito acadado en canto a participación, con 36 obras ou novelas presentadas dende todos os puntos da xeografía galega, Viveiro, propia Mariña Luguesa e as terras do condado de Ortigueira, ou mesmo dende outras poblacións do Estado español. Debemos salientar igualmente o altísimo nivel da maior parte das obras, o que dificultou grandemente a elección final dos gañadores. Adolfo Camaño Vázquez, declarado gañador do primeiro premio pola súa novela Matar o Heroi, e Rocío Leira Castro, que acadou o segundo coa obra Belén en familia. Debido ao grande esforzo realizado por todas e todos os participantes, así como pola calidade dos traballos presentados, que é grande, como logo explicarán os meus compañeros do xurado, Alba Corral, Bernardo Penabade e Rosario San Isidro Franco, pídovos, dende esta tribuna, un forte aplauso tanto para os gañadores como para todos e todas as concursantes. Sen dúbida, coa publicación destas obras, o Concello de Viveiro ponse á altura das grandes cidades de longa tradición cultural, levando a bandeira nin máis nin menos que dos irmáns Villar Ponte, persoeiros imprescindibles dentro do concerto cívico, político e cultural galego. Como curiosidade, direivos que os irmáns Vilar Ponte eran máis de dous. En concreto, 5. O primeiro deles era Xaime, médico. Despois estaba dúas mulleres, María da Natividade e María da Concepción. Os tres morreron en Agraz, é dicir, morreron moi novos por aquel mal tan común naqueles anos cal era a tise ou tuberculose. Certamente, falar de Antón e Ramón Villar Ponte, digo Villar, inda que eles a veces teñen tamén firmado Vilar, pero digo polo apelido original, e inda que Antón ten firmado el mesmo Vilar, galeguizando, evidentemente, un apelido que era galego de nacencia. Decíamos que tanto Antón como Ramón Villar e Vilar Ponte foron dúas das voces poliédricas máis importantes que deu a Galicia contemporánea. E falar deles é falar de dúas personalidades diferentes, pero complementarias ao mesmo tempo na súa totalidade. Foron ambos animadores culturais, xornalistas. Antón iniciou a súa carreira xornalística en Viveiro, primeiro fundando e colaborando en Nueva Galiza, un xornal local defensor, neste caso, dos mineiros da Silvarosa, que acababan de establecerse en Viveiro con explotación en 1898, en este caso defendendo as primeiras folgas duns mineiros que reclamaban unhos salarios justos. Ante o capital alemán, traballo galego, capital alemán, pero xa cunha fonda explotación. Igualmente participou tamén en El Eco de Viveiro, donde escribía poemas amorosos. En concreto estaba enamorado de Carmen, que era a súa moza.
chegou a dicir que lle gustaría libar nos seus senos. Imaginade o escándalo que se montou naquel momento. Igualmente foi novelista por unha sola vez na súa vida, en español, cunha novela inédita intitulada Villahermosa, é dicir, Viveiro. Ao mesmo tempo foi autor e autor teatral, participando non neste teatro, sino no Caixón dos Figos, na Feira, na primeira obra por un teniente, así como noutras moitas. Logo faría do teatro unha das grandes saídas propagandísticas das Irmandades. O teatro político principalmente, o teatro para concienciar. Igualmente foron ensaístas, oradores, teóricos e políticos galeguistas. Antón como concelleiro na Coruña e como diputado en Cortes en Madrid. En dúas ocasións. Na última non lle deu tempo a posesionarse, dado que morreu antes, como ben dixo o amigo Lorenzo. E no caso de Ramón, evidentemente, como primeiro alcalde democrático da República, logo da longa e dura restauración borbónica que acabou caendo como un armario podre debido ao caciquismo e as corruptelas que acabou. Antón foi sempre a acción permanente, o grande activista xornalístico e o político do nacionalismo galego, superador do etnicismo e do regionalismo de Niceto e de Murguía. Mentres que Ramón, xunto con Vicente Risco, é o gran pensador, o ideólogo ou teórico do nacionalismo, con importantes achegas sobre o dereito de autodeterminación, a cuestión nacional, o colonialismo, o europeísmo, o progresismo, o antiimperialismo e o pacifismo. Temáticas estas últimas tratadas na novela gañadora Matar ao Heroi de Adolfo Camaño, que ambientou a súa novela nos convulsos anos da Primeira Guerra Europea e da posguerra en escenarios tan europeos e tan importantes como Francia, París, a capital, as Guayanas ou colonias francesas, tanto americanas como da Conchinchina en Asia. Se ven Antón Vilar Ponte, que tiña nacido en 1891 e era 9 anos maior que Ramón, que nacera en 1890, amosou inicialmente unha ideoloxía republicana federalista pimargaliana que continuou despois no grupo xerminalista de Viveiro, do que foi fundador, xunto con outros correligionarios estudantes en Santiago e Madrid de Viveiro, da localidade, para militar despois no Comité de Unión Republicana de Mondoñedo, dirixido, ni máis ni menos, que por aquel médico das barbas longas federais, masón e progresista chamado Leiras Pulpeiro, tan semellante ao noso Díaz Freixo. Personaxe que vai exercer grande influencia nel en canto a identificación co idioma galego e co tema histórico do pardocelismo. Polas mesmas datas producirase o achegamento de Antón ao regionalismo galego, colaborando coa revista galega de Galo Salinas, na Coruña, que era o voceiro dende o cal promoveu a idea de fundar, curiosamente, fíxense vostedes, unha Liga de Amigos de Galicia en 1905, precisamente para exaltar o idioma galego. Foi, evidentemente, un claro antecedente na constitución das Irmandades da Fala. Porén, a ruptura de Antón cos regionalistas produciuse en 1907 por mor das tensións producidas na Academia Galega entre o sector españolista de la Riega frente a Murguía. Neste caso, curiosamente, Antón optou por de la Riega xunto con Nerega Varela, con Pedreira e algúns máis, sector que despois, evidentemente, desaparecería totalmente do mapa. Igualmente, por estas datas, tamén existe o debate de Antón con Solidariedade Galega, cos solidarios, chegando a acusalos de separatistas e reaccionarios. Curiosamente, isto vai dar lugar finalmente á ruptura cos solidarios, á ruptura cos regionalistas e á emigración de Antón cara a Cuba, buscando, como dicía Lorenzo antes, novos aires, o progreso e a limpeza que se supoñía daquela que tiña a emigración.
a través dos centros galegos e, sobre todo, a través da obra regeneradora das escolas, con sociedades como Ibero-Cuba, Ibero-Comarca e outras moitas. A volta de Cuba, Antón forma parte da redacción da Voz de Galicia e, dende as columnas da Voz de Galicia, lanzou o coñecido chamamento para a constitución das Irmandades da Fala coa publicación do folleto intitulado Nacionalismo Gallego, nuestra formación regional. Fíxese ben como ainda está dupla no nome. Non se atreve ainda a chamar de nacionalismo só, sino que tamén fala de regionalismo, porque estábase superando, pero ainda costaba dar ese paso definitivo. Según Antón, a idea da constitución das Irmandades da Fala fora obra de seu irmão Ramón. Eu dudo porque, como dixemos antes, no ano 1905 xa tuvera a idea de Mixeria. E nese momento Ramón tiña 15 anos. En cambio, en 1916, Ramón xa ten 24 anos, estudiante de Filosofía e Letras da Universidade Central de Madrid, e evidentemente aí sí que influía Antón. Aí sí, pero xa moito máis maior. En adiante, Antón vai se converter dende as páxinas da Voz de Galicia e da Nosa Terra, e entre outros xornais, no gran xornalista dunha patria, nun forzado do xornalismo. El mesmo ten contado que ten chegado a escribir 7 artigos ao día. Imagínense vostedes o esforzo que suponía eso. 7 artigos diferentes, non como agora, esos da xente que se venden en distintos periódicos. Daquela, artigos distintos para diferentes xornais. A Nosa Terra, a Voz de Galicia, Galicia, El Pueblo Gallego, El Sol de Madrid e tantos outros. Logo, a constitución da primeira de todas as irmandades a coruñesa, o 18 de maio do 16, formaríase todo un ronseiro de irmandades que inzarían o país de galeguidade. Compostela, Monforte, Pontevedra, Ourense, Betanzos, Vilalba, A Estrada, Mondoñedo, Noia, Ortigueira, Pontedeume, Celanova, Viveiro, ainda tería que agardar hasta o ano 91 para a chegada de Ramón, que unha vez que deixou a dirección do Correo Gallego de Ferrol, volve a Viveiro e monta a Irmandade Viveiresa. Unha irmandade, curiosamente, que foi a única de Galicia que durante a dictadura de Primo de Rivera continuou funcionando. Curiosamente, tiña un equipo de fútbol, como todos vostedes saben, que era o Ultrella, ou tamén chamado o equipo dos Eiras, porque a maior parte dos xogadores de Viveiro remataba en Eiras. Cerdeiras, sueiras, traseiras. Era unha denteira increíble. A iniciativa fundacional das Irmandades marcaría un antes e un despois na xénese do nacionalismo galego actual, pois conquiriu a adhesión de persoeiros tan significativos como Lousada Dieguez, Porteiro Garea, Luis Freire, Viqueira, Peñanovo, Castelao, Risco, Otero Pedrallo, Quintanilla e un longo etcétera. Realmente, a Constitución das Irmandades significou a reivindicación, promoción e dignificación do idioma galego, converténdose este no cerne identitario do país a nivel diferenciador e definidor. A nosa lingua é, en palabras de Antón Vilar Ponte, o camiño de ouro da nosa redención e do noso progreso. Sin a lingua, morreremos como pobo e nada significaremos endexamais na cultura universal. Ademais, co idioma galego conseguiuse naqueles momentos o consenso ou acordo necesario a prol do uso diario do mesmo entre as diferentes ideoloxías existentes naqueles momentos. Foi a primeira na historia de Galicia na que distintos sectores republicanos, carlistas, solidarios, agraristas, regionalistas e liberais foron capaces de poñerse de acordo para empezar a usar o galego en todo, non solamente a nivel poético, como se viña facendo hasta ese momento, sino a nivel da prosa e a nivel do ensayo e a nivel da escrita diaria. A demostración de que o galego é un idioma universal. Coa crecente implantación das irmandades nas principales vilas e cidades de Galicia e a fundación da Nosa Terra como voceiro dirixido inicialmente por Vilar Ponte hasta o ano da ruptura da Asamblea de Monforte no ano 22, os galeguistas aprobaron, como ben dixo antes Lorenzo, o denominado Manifesto Nacionalista da Asamblea de Lugo.
no ano 18, que se acaba de celebrar fai uns días o centenario. A partir de aquí xa non vai haber dúdas. O nacionalismo emerxe totalmente frente ao vello regionalismo. En adiante, o nacionalismo colocouse á vanguarda de múltiples iniciativas ideolóxico-culturais como a fundación de diversos coros musicais, grupos teatrais, editoriais como Céltiga, como Lar, como Nós, publicacións de todo tipo, revistas e institucións científicas. Algúnas tan destacadas e transangueiras como o Seminario de Estudos Galegos, fundado en 1923, entre outros polo viveirés Lois Tobío Fernández. O seminario foi unha entidade que a través dos estudos multidisciplinares, totalmente colocada na vanguarda de investigación europea e alemana e americana, tratou de partir sempre do indiferenciado ao diferenciado, do máis próximo para proxectarse ao universal. Neste caso, o gran descubrimento dos galeguistas foi precisamente eso. Foi darse conta que o último ismo, o máis moderno, o máis progresista, consistía precisamente no galego, na fala, no idioma, na paisaxe, na cultura, nos elementos identificadores que nunca cambian. Eles que anduran recorrendo Europa, estudaran orientalismo, que estudaran todas as vanguardas da época e todas as modas habidas de por haber, deronse conta que o que sempre pervivía era o que tiñan máis preto deles, a terra e a identidade. E xa para rematar, parabéns novamente ao Concello, aos premiados e aos participantes pola oportunidade deste recén creado Premio de Novela Irmás Vilar Ponte, que xundirá se cabe un pouco máis saibeiro con Galicia e co mundo, a través de dos vivereses universales tan significativos e imprescindibles como son os irmáns Antón e Ramón Villar Ponte, exemplos de civilidade, de dignidade, de universalidade e de amor á terra. Moitas grazas. Tocamos agora presentar o segundo membro do xurado, do xuri, que é Alba Corral Quintillán. Interrogaba eu agora sobre ese Quintillán que é pontevedrés de Poio e da Terra de Montes e que efectivamente atinaba. Galicia ten unha circunstancia moi peculiar e que estudo facéndolo sempre os profesores cando chegábamos á facultade, os que máis sabían, dicían ti de Ribeiro, ti de Ribadeo, ti de Ferrol, ti de Pontevedra. E nos decíamos, canto sabe. Pois sí, porque se alguén é capaz de coñecer as orixes dos apelidos, en realidade, desde a caída do Imperio Romano hasta hoxe, casi non nos movimos. Fomos por todo o mundo, desde logo, como en Villar Ponte, e como meus bisavós que cruzaron a Habana, de tantos de aquí que casarían fora, e volverían. Pero, ao final, os apelidos siguen estando pegados á terra, e aí se irán. Como Tobío, por certo, que non citei, e outros viveirenses que a mí me chaman a atención. Pois, Alba Corral Quintillán é xornalista multifunción, haberá que decir, como é o xeito das novas xeracións. E nese sentido ten moito que ver coas vellas xeracións das que falamos, con esas de antes da guerra. Porque ela fai moitas cousas e, polo que puiden comprobar, e acabo de coñecela, failas casi todas ben. É licenciada pola Universidade de Santiago en Xornalismo no ano 2007, máster como corresponde a súa xeración na Universidade da Coruña 2008, curso de Community Manager na UNED no 2013 e máis cousas. Traballa en medios digitais, é autor do blog literario El baile de las palabras, e colabora tamén na revista online La Página Escrita, e ten moito que ver, polo que vexo no seu currículo, coa Fundación Jordi Sierra Fabra e coa literatura infantil e juvenil. Pero do que vive e do que traballa, e o que lle dá, digamos, o sustento fundamental é a súa profesión como redactora no xornal A Opinión da Coruña, ainda que tamén na súa parte online. Foi responsable de comunicación de 25 produccións, axente cultural, e todo o que lle queda por facer, visto todo o que leva feito. E sin máis, a súa quenda.
noites a todos e todas, grazas pola vosa presencia hoxe no Teatro Pastor Díaz de Viveiro, con nacemento dun premio que comeza agora a súa andadura con pena historia no pasado, pero sobre todo que ten grandes esperanzas de futuro. Ninguén de nós agardaba que se presentasen ata 36 novelas ao Premio Vilar Ponte nesta primeira convocatoria. A alta participación desbordounos, demostrou que hai canteira. Hai moita xente que quere escribir en galego, e isto dá conta da efervescencia do idioma propio que segue vivo e goza dunha extraordinaria saúde no panorama literario actual. Chegaron obras dende toda a xeografía galega, e sospeitamos de algún que nos escribiu dende fora das nosas fronteiras. Hai moita novela da migración universal. Dicir que foi moi difícil escoller entre todos os traballos pode soar atópico, pero é un feito, é unha realidade. Este premio que honra a traxectoria dos irmáns Vilar Ponte, os seus valores e compromiso coa divulgación da lingua galega, é proba testemunha de que neste século XXI hai unha grande cantidade de obras en galego de calidade dispostas a irromper entre as novas propostas editoriais que están por vir. É toda unha honra comprobalo e estaremos atentos para velo. Dende este xurado, lemos nun tempo récord todas e cada unha das novelas presentadas, analizámolas, discutimos os seus pros e os seus contras, como poderían chegar ao público. Deixamos atrás algunhas sabendo que poderían ser publicadas con honras nunha editorial de prestixio, pero que só hai un único premio gañador e outro finalista. Isto foi o máis difícil para nós. Que valorábamos? Que queríamos con este premio? Foi unha grande responsabilidade e unha aventura apaixonante descubrilo. Ao fin, e con todos estes condicionantes, chegamos a un entendemento. Había moitas obras que merecían o premio, pero tiñamos que escoller as gañadoras entre tanta calidade. Deliberamos durante moitas horas para acordar que novelas eran realmente merecedoras deste primeiro premio Vilar Ponte. Os contidos de valor que transmitían as finalmente seleccionadas como a reivindicación do pacifismo, o antibelicismo e a non violencia da obra gañadora, así como fiel reflexo da sociedade galega que retrata a finalista, foron determinantes no veredicto final. E así foi como conseguimos Fumata Branca. É un placer compartilo con todos vos. Non dixen que tamén fixera prácticas na radio, pero creo que iso xa se nota, non? E que seguramente foi moi boa alumna do meu amigo Xosé Ramón Pousa, que é quen lle daba aulas desa materia na facultade. Xa é unha mantedora para o ano que ven magnífica, me parece a mí, non? Tócame agora presentar ao terceiro membro do xurado, a quen hai moito tempo que coñezo, pero a quen hai moi pouco tempo que contactei en persona, e tan pouco tempo como unha semana, de feito, e unha semana despois é que volvemos a estar xuntos, non? Bernardo Penabade, que é de Graña do Sor. É curioso que neste acto é moi importante de onde é todo o mundo, o cal para min é moi importante sempre. De Graña do Sor, Mañón, e é profesor, escritor en galego, e ven da terra dun dos grandes escritores cubanos. Non sei se todo o mundo o coñece, pero dali mesmo é un dos grandes escritores cubanos chamado Lino Novas Calvo. Pero marchou tan pequeniño para lá, foi tan cubano, que ao final nos esquecemos de que era daqui o tempo. É licenciado en Filoloxía Galego-Portuguesa, non Lino Novas, senón Bernardo Penabade, pola Universidade de Santiago. Traballou e foi activista desde moi novo en todo o que tuvo que ver co mundo cultural, os medios audiovisuais, traballou en empresas vinculadas a Tulegá, fixo dobraxe, traduciu guións, e destácase del que fixo labor de dinamización no Burgo das Nacións, o cal, para quen coñece Santiago e o ambiente estudiantil, é seguramente un dos galóns máis importantes que un pode ter. Traballou en moitos sitios, na Rúa, en Ourense, en Bueu, en Ortigueira, en Viveiro agora, en Burela agora, quero dizer, Viveiro e en Burela agora. E deixa, e isto constame, moito pouso, un pouso que el nin imagina polos sitios polos que pasa. Pero logo non atopa a exalumnos e exalumnas e falanlle del, e de feito o coñecían precisamente por esas referencias. Ainda que non é historiador, eu trato casi como historiador, porque fai a mala historia e ao final os seus alumnos e as súas alumnas acaban da miña facultade. É colaborador habitual ou foi o colaborador habitual de Borboreta, o suplemento do xornal do Correo Galego,
e, bueno, tal vez é moi coñecido, ou máis coñecido que nada, polo seu labor como membro da Asociación Galega da Lingua, a GAL, da que foi presidente, e polas súas iniciativas nese ámbito, e polas súas publicacións en Agalia, a Nosa Terra e Nova de Galiza. E desde 2008 impulsou un modelo que, por lo menos para mí coñecido e apreciado e referido por moitos colegas, que é o modelo Burela, orientado á comunidade de orixe caboverdiana, e tamén o proxecto NEO, fundamental para atender e dar referencia a todos os neofalantes, que desde logo na miña xeración acabamos sendo moitos, e xa empecé por decir eso ao principio. Pero tamén quero decir que non vos fiedes das redes, ainda que a nosa anterior membro do xurado traballe experta en redes. Curiosamente, o único que non di a Wikipedia é o que para min é máis importante, que é o fundador e un dos creadores de Nordés Álvora, que é unha asociación que recupera a memoria ali onde máis difícil de recuperar, e con el deixo xa. Moi boa noite. A quen as autoridades aquí presentes, moitas grazas por acollernos, e a todo o público en xeral, pois, moitas grazas por acompañarnos. Unha feliz iniciativa reúnenos agora mesmo no Teatro Pastor Díaz. Estamos sendo partícipes da grandeza da política entendida na súa primeira dimensión, a de participación colectiva na toma de decisións. Quen lle dixese a Antón e a Ramón as circunstancias en que ían ser fonte de pensamento e indirectos axentes de sementeira a través dun premio literario convocado polo Concello de Viveiro? Unha historia ben fermosa. Para que o Concello aprobase os orzamentos do exercicio económico de 2018, facíase necesario o diálogo entre forzas políticas. E as representacións das forzas políticas reuníronse, conversaron e chegaron a acordos onde tiñan que facelo, na primeira das institucións. Por unha vez, a xestión cultural ocupou un lugar central na axenda política e o pleno da corporación tomou a feliz decisión no mes de abril, xusto cando se cumprían 87 anos de que Ramón tivera a responsabilidade de ser alcalde de Viveiro. Así pois, en Viveiro, en 2018, a política fixo xustiza. E iso fai grande a toda a corporación. Este que se entrega hoxe é un premio a 2 irmãos, xa sabemos que de 5, mais é un premio a 2 irmãos. Por un lado, a un editor que ao mesmo tempo foi o impulsor da nosa primeira asociación de escritores, mas tamén editor e impulsor da asociación de escritores e alcalde. Pero por outro, a un activista que viviu as miserias e as grandezas da política na participación institucional desde o cargo de concelleiro na Coruña ou de deputado e, sobre todo, un activista no diálogo e na negociación entre partidos que tanta falta nos fai. Hai 100 anos
eles tomaron unha iniciativa de risco que acabou sendo a máis brillante de todo o século, o movimento cívico da Irmandade da Fala. Agora, 100 anos despois, as partes tamén asumiron os seus propios riscos. Se non houbese participación, ou se houbese participación e non calidade, mal para o grupo que fixo a proposta, mal para o equipo de goberno, mal para o Concello e mal para a cultura en xeral. E non terían ninguna culpa. Terían asumido un risco. Francamente, nin os máis optimistas esperábamos unha resposta tan impresionante. Cunha divulgación masiva comezada o 14 de setembro, 35 días despois, o 19 de outubro, recibíronse os libros cos números 35 e 36. Casualmente, os que ao fin resultaron gañadores. A resposta da comunidade cultural á convocatoria do Premio Vilar Ponte resúmese nunha palabra de 3 sílabas: colosal. Esta resposta foi colosal por cantidade e tamén por calidade. Falouse diso, mas escoiten atentamente esta reiteración. Neste certame hai, non faremos en pasado, hai 14 obras que merecían un premio. Quen lles está falando asinaría un papel en branco co premio para calquera deses 14 libros. E máis, algún deses 14 libros, seguro que terán a fortuna de gañar algún outro premio, incluso con maior dotación económica. Oxalá teñan moita sorte, porque terán a sorte de gañar máis diñeiro, xa que non tiveron a sorte de facerse co primeiro premio Vilar Ponte, que iso tamén conta. Dun xeito ou doutro, nos próximos meses xa verán como van ir saindo publicadas. Neste contexto de respostas exemplares do Concello e do sistema literario dos dous, queremos que saiban que o compromiso do xurado co premio non finaliza hoxe, que este acto é un punto e seguido. Aquí continuamos, primeiro, ao dispor do escritor e a escritora premiados para, se eles queren, prestarlles axuda na publicación duns libros que queremos que estean moi próximos nas librerías. Aquí estamos ao dispor das outras 30 e tantas persoas, porque temos a convicción de que, como é perfectamente legítimo, había varias persoas que presentaron varias obras, pois aquí estamos ao dispor desas outras 30 persoas que nos honraron enviando as súas obras. E estamos para qué? Para transmitirles as nosas valoracións, as nosas observacións, en caso de que as consideren de utilidade. Aquí continuamos ao dispor de autores e autoras e empresas editoras para facer de ponte ao estilo dos irmãos Vilar e facilitar a posta a punto para a edición
desa outra dúcia de obras que tanto merece. Antes de finalizar esta miña intervención, quería aínda deixar dúas mensaxes moi concretas. A primeira é unha mensaxe de agradecimento. Todas as persoas involucradas na convocatoria deste premio somos unha peciña máis dunha cadea que comezou en 1916 e que continuou un 21 de abril como cando Ramón foi alcalde, como cando se fixo o premio, cando o Concello aprobou a convocatoria do premio. Son casualidades así. O 21 de abril de 1972, cando se fundaba a Asociación Cultural Sementeira. Que casualidades que hoxe que recibimos o gañador do premio teñamos que despedir a Ramón Muñiz, que foi un dos impulsores daquela continuidade dos Vilar Ponte. Mas a vida é así, a vida é unha cadea e despedimos a uns e acollemos a outros. A compensación será ese neniño que naceu o día antes de que a súa mamá recibise o premio Vilar Ponte. Vai, pois, o agradecimento, o recoñecemento a Ramón Muñiz pola súa contribución ao fortalecemento democrático do país. Agradecimento á asociación, agradecimento á Asociación de Veciños Vilar Ponte de Bravos, agradecimento ás persoas que impulsaron que Viveiro tivese unha rúa e que se lle colocase unha placa aos irmãos Vilar Ponte, e a todas as persoas involucradas na escolla da denominación do Irmãos Vilar Ponte para o Instituto, finalmente aprobada coa supresión da primeira das tres palabras. A segunda mensaxe coa que finalizo é a de compromiso para o futuro. O Concello, o Grupo de Goberno, o conxunto da corporación está cumprindo e creo que o xurado tamén. Agora é o momento das editoras, é o momento dos medios de comunicación, é o momento das librerías, é o momento das asociacións, e moi especialmente das directivas e dos seminarios de lingua e literatura galegas dos centros de ensino secundario para completar unha divulgación aínda pendente. Xa o dixo moi acertadamente un fillo adoptivo de Celeiro: sementarei loguiño de clareado. Adiante, pois, coa sementeira. Ben, chega agora o turno para que a alcaldesa faga entrega aos membros do xurado unha peza de cerámica do artista local Otero Regal, que vai entregar, que vai chegar no Rosario San Isidro, e deste paso aproveito para presentar a todos os membros da mesa. Me quedaba Rosario, que foi o meu contacto.
Con estas pezas da cerámica creadas por o artista vivariense Otero Real, expresamente para esta ocasión, queremos agradecer ao xurado deste certame o seu gran traballo, sobre todo a disponibilidade que amosaron desde o principio. Agardamos que esta peza, que é unha tumba da liberdade, vos sirva como grato recordo desta experiencia. Moitas gracias. Pomba de liberdade e da paz, que de eso vai tamén este certame, non? E toca agora ler a acta do xurado na que se acorda otorgar o segundo e o primeiro premio por esta orde. Leo: Resolución da Alcaldía. María Loureiro García, alcaldesa presidenta do excelentísimo Concello de Viveiro, en virtude das atribucións que me confiren os artigos 21 da Lei 785 da Lei Reguladora das Bases da Réxime Local, tendo en conta as bases do primeiro premio de novela Vilar Ponte redactadas coa finalidade de render homenaxe aos escritores Antón e Ramón Vilar Ponte e a semana de apoiar e difundir a literatura en lingua galega, aprobadas por resolución da Alcaldía en data 4 de agosto de 2018, tendo en conta que en data de 24 de agosto se procede a designar como xurado as persoas vinculadas ao ámbito literario e cultural que se relaciona a continuación: don Carlos Novo Cal, don Bernardo Penada de Rey e don Alba Corral Quintillán, tendo en conta que en data 24 de agosto se procedeu a designar como secretario de representación do Concello con voces en voto a dona Rosario San Isidro Franco, tendo en conta que o xurado do premio se reuniu en data 25 de novembro de 2018 para decidir o gañador e o segundo clasificado do premio, e tendo en conta que en data 25 de novembro de 2018 o xurado presenta a proposta á Alcaldía en relación ao gañador e o segundo premio do primeiro premio Vilar Ponte de novela, a continuación se reflicte e se acorda outorgar o segundo premio do primeiro premio de novela Vilar Ponte de Viveiro a obra titulada Beleno en familia, co lema Pico Sacro, polas seguintes razóns: por representar unha radiografía social da sociedade galega actual, polo dinamismo narrativo proporcionado por unha polifonía de voces corais que ofrecen diferentes interpretacións dunha mesma realidade, pola excelente recopilación de fraseoloxía de linguaxe popular perfectamente contextualizada, pola análise da situación específica das mulleres. Por parte da secretaria, procédese á apertura do sobre que corresponde á obra que acadou o segundo premio, sendo titular da mesma e, por tanto, o segundo premio do Premio de Novela Vilar Ponte de Viveiro, dona Rocío Leira Castro. Por modo natalicio, xa felizmente anunciado, non pode estar aquí hoxe nin recoller o premio, pero en fin, o gallato das razóns foranesas sempre, non? Así que no seu nome dona Rosario vai pronunciar unhas palabras. Boa noite. Como explicou Lorenzo, Rocío hoxe non pode acompañarnos, pero quixo de algún xeito estar presente e amosar a súa gratitude por este premio. Rocío fixo chegar ao xurado un texto o cal leo eu como secretaria do mesmo. Moi boa tarde a todos e todas. En primeiro lugar, quero pedir desculpas pola miña ausencia. Facíame verdadeira ilusión acudir á entrega de premios, pero a miña recente maternidade impediumo. Agardo que estas breves palabras servan, en certo modo, para facerme presente na cerimonia e compensar, de algún xeito, a miña ausencia. En segundo lugar, gustaríame agradecer expresamente a organización deste premio de novela Vilar Ponte, que, ademais de honrar a memoria de dous ilustres veciños do Concello de Viveiro, contribúe a potenciar a cultura galega e a estimular a creatividade literaria. Iniciativas como esta sei que supoñen un verdadeiro esforzo e sacrificio, pero contribúen á defensa da nosa cultura e fan que a nosa lingua siga máis viva que nunca. Non poido tampouco esquecerme de felicitar e dar as grazas aos membros do xurado por deixárense seducir pola miña novela Beleno en familia e polo intenso traballo e a dificultade que supón valorar 36 novelas. Ser unha das escollidas supón todo un privilexio. E, por suposto, quero expresar a miña máis sincera felicitación ao gañador, Adolfo Camaño Vázquez,
que, como lle lín hoxe nunha entrevista, ten a responsabilidade de ser o aniñador, o que pon o primeiro ovo do niño dun premio que este ano comeza. Comparto as súas palabras, pois, para min, tamén é unha responsabilidade, pero, sobre todo, un inmenso orgullo pasar a formar parte da nómina de gañadores dun certame que agora se estrea, pero que creo que vai ter unha longa e fructífera trayectoria á vista do éxito acadado nesta primeira edición. Sen máis, desexo-vos que pasedes unha agradable velada literaria, que compartades soños, ilusións e proxectos, e, sobre todo, que festexedes a nosa lingua. Moitas grazas. E agora vemos o segundo momento máis importante, que en realidad casi o primeiro, non? Porque precisamente a ocasión de outorgar o premio do primeiro premio de novela Vilar Ponte de Viveiro, a obra titulada Matar o heroe, co lema Carne do tempo, polas seguintes razóns. A solidez narrativa tanto da estrutura como da ambientación espacial e cronolóxica dos personaxes, polo seu carácter de obra de contido universalista, pola defensa do pacifismo e non violencia en consonancia cos valores cívicos e sociais defendidos polos irmáns Vilar Ponte na súa trayectoria vital. Por parte da secretaria procede a apertura do sobre que corresponde á obra que acadou o primeiro premio e, como xa coñecido, o gañador do primeiro premio de novela foi don Adolfo Camaño Vázquez, que ten que recoller agora o seu premio e subir ao estrado para que yo poida dar a noches a todos. Bueno, gracias por asistirles a este acto nun día para mí importantísimo. Antes de nada, quero transmitirles de corazón o meu pesar polas arrolladas que hai nos días que esfortaron a vida a súa veciña Amparo, os enseres que perderon, os destrozos que sufriron. As cousas son así. Encántame Viveiro, paseando polas vosas rúas e plazas tan fermosas. Coa miña filla de 2 meses pasei aquí momentos poucos, pero inesquecibles. Estaba en clase en Burela e, en fin, Burela ten unha pequena, con perdón, ten, como pasei como a Coruña, ten unha pequena boina de nubes casi constantes, non? Entonces, ainda que parece que non, había que, para escapar un pouquinho da nube, pois tirar cara a Viveiro, cara a fondo do inverno, pois non estaba moi ben, e Viveiro era un sitio perfecto, non? E aquí viña. Por iso a felicidade que hoxe teño non deixa de estar enxugada pola mágoa das imaxes que vin cando pasaste mal en os días, non? Bueno, antes que nada, quero transmitirlle os meus parabéns a Rocío Leira, a miña colega escritora, polo seu premio, e sobre todo porque ese fillo que acaba de ter viña con un libro debaixo do brazo, mellor que con pan. O pan é importante, pero o pan da lingua e a literatura. Desexo dedicarlle este premio ao meu amor, grazas a María Xosé, que está aí, polo seu mecenado sentimental, e creo que sen sentir o seu alento, o teu alento diario, escribir non sería para nada o mesmo. Bueno, pero sobre todo quero agradecerles a todos vostedes, aos cidadáns de Viveiro e aos seus representantes no Concello, que creasen o premio de novela Vilar Ponte. Así mesmo, agradezo aos membros do xurado,
O seu esforzado labor, seño, que estuve en xurado en moitos premios, é un peñazo, vamos a decirlo así. Pero froito dese labor, converteron Matar o Heroe, a miña primeira novela, na primeira novela ganadora do Premio Vilar Ponte. Iso é unha honra para mí, moi grande, pero tamén é unha responsabilidade, por ser a novela que a niñadora dun premio que lle desexo e auguro, porque creo, un longo e sendeiro percorrido no futuro da literatura galega. Porque o que o pobo de Viveiro, a través dos seus representantes municipais, está a facer coa convocatoria deste premio é precisamente contribuir a iso, a darlle continuidade á longa historia das nosas letras. E, sobre todo, sendo un premio que homenaxea a uns viveirenses como os irmáns Vilar Ponte, cuxo impacto e calado intelectuais foron inxentes para o porvir e o fortalecemento da nosa cultura como grandes impulsores da dignificación primeiro da lingua e da literatura galega. Porque o falamos e lemos en galego é o que nos fai irmáns diferenciados entre a diversidade de culturas da humanidade. Quería facer unha pequena reflexión colectiva. Vostedes imaginan unha Galicia sen lingua, na que non se falase galego? Non o creo. Sería como imaginar unha Galicia sen castros e petroglifos, unha Galicia sen toponimia e nomes e apelidos de noso. Antes falaste dos apelidos e de como a todos nos ubican por algún sitio e por aí, non? Son a nosa diferenciación toponímica, a nosa diferenciación sanguínea do que herdamos ten unha base lingüística. Imagina unha Galicia sen carballos e castiñeiros. Imagina unha Galicia sen igrexas románicas, unha Galicia sen Catedral de Santiago, por exemplo, sen Pórtico da Gloria, que acaban de restaurar. Imaginan eso? Seríamos igual de galegos sen termos todo iso? Creo que non. E creo que nos feitos e territorios culturais diferenciados, como é Galicia, a nosa nación, non podemos elixir unha parte concreta da nosa cultura e abandonar outra. Non podemos preservar a Catedral Compostelá, Pórtico da Gloria, etc., e desleixar os castros, como non poderíamos vernos bautizados na bendita auga da nosa cultura se nós deixamos abandonada a nosa lingua. A cultura é un conxunto, un todo, non unha suma de partes da que podemos escoller isto e despertar o outro. Pídoles agora que imaginen algo máis. Pensen nun país con lingua propia e que non fose históricamente capaz de crear unha literatura propia. Pensen iso. Hai países así. Teñen lingua, pero non tuveron literatura. Imaxamos, poñamos por caso, unha Inglaterra e uns ingleses sen Shakespeare, unha Francia e uns franceses sen Victor Hugo, unha Italia e uns italianos sen... Perdón, que teño un problema dental últimamente e se me escapan os aires. Uns italianos sen Dante, unha Alemanha e uns alemáns sen Goethe, un Portugal e uns portugueses sen Camões, sen Pessoa, sen Saramago. Imaginan unha España e uns españois sen Cervantes ou sen Lorca. Agora imaginen outra cousa. Escollan un verso. Tedes len, como lemos todos, verdad? Escollan un verso, por exemplo, un verso da nosa gran Rosalía, ou as palabras do magnífico Burqueiro, que era aquí ao lado, verdad? Algo que vostedes recordan do que leron de literatura galega. Fagan este exercicio un instante. Un momento. De verdade. Lembranas? Teñen esas palabras por aí? Teñen na mente? Pois agora pensen que non están a lembralas nin a oílas en galego. Pensen que non foron xamais escritas na nosa lingua. Sería iso posible? Eses versos que teñen vostedes na mente, sería posible que non nacesen na nosa lingua? Imagina unha Galicia sen Rosalía ou sen Bunqueiro. Se non tivésemos literatura propia, que sería da nosa lingua? A nosa maior creación cultural que nos iguala aos demais povos cultos de Europa e do mundo, á vez que nos distingue deles.
Creo que todos sabemos o significado do que Urti de Arans e Viveiro como os Vilar Ponte comprenderon hai agora un século ao poñeren en marcha as Irmandades da Fala. Irmandades da Fala. Omnia